O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe a calidade do sector pesqueiro galego que en 2017 acadou a mellor cifra de facturación procedente da primeira venda, ao romper o teito dos 500 millóns de euros. Así o afirmou durante unha visita á lonxa de Testal en Noia, onde comprobou de primeira man a boa calidade do berberecho, ao tempo que anunciaba a futura ampliación destas instalacións. Alberto Núñez Feijóo destacou os bos datos das lonxas galegas logrados durante o pasado ano, o mellor exercicio da serie histórica nas tres provincias, alcanzando na Coruña o 54% do total de descargas, Pontevedra o 27,5% e Lugo o 18,5%. Así o afirmou durante unha visita ás instalacións da lonxa de Noia, onde estivo acompañado da conselleira do Mar Rosa Quintana, da directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro Susana Rodríguez, do delegado territorial da Xunta Ovidio Rodeiro, o alcalde de Noia Santiago Freire, concelleiros da vila e o patrón maior Santiago Cruz. En relación a Noia, o responsable do goberno galego aseverou que esta zona, onde o berberecho representa o 71% do total de Galicia e o 72,4% en volume de facturación, alcanza tamén cifras históricas na súa campaña marisqueira, chegando aos 16 millóns de euros, cun 70% por riba da media histórica en capturas e un 63% por riba en facturación. Un traballo que implica preto de 1.500 familias e no cal o berberecho supón máis do 82% das descargas. O ano 2017 é o mellor ano da nosa historia no que a venta en lonxas se refire. É o ano récord de primeira venda dende que temos datos, tanto en facturación como en tonelaxe, é dicir, en cantidade. En descargas, este é o mellor ano da nosa serie histórica porque as descargas en lonxas incrementaron un 27%. E en facturación, este tamén é o mellor ano da nosa serie histórica porque a facturación nas lonxas galegas superaron a barreira dos 500 millóns de euros. Por tipo de produto, os peixes representan o 92% das descargas e os moluscos bivalvos o 4,6% das descargas, pero representan o 16% do total de facturación. Por lo tanto, aínda que non teñan un correlativo en tonelaxe, si teñen un correlativo en facturación e representan os moluscos o 16% do total da facturación de Galicia. Compre salientar que estamos, polo tanto, no mellor ano da serie histórica nas tres provincias. Feijóo felicitou a un sector que aposta pola calidade e que o que quere seguir facendo a través da marca Berberecho de Noia, pesca artesanal Rías Galegas, unha marca que distingue a orixe, o tipo de pesca, a calidade e autenticidade e a rastreabilidade, xa que a confraría de Noia é a única na comunidade que conta cun criadeiro propio. O berberecho, sin dúbida, é o rei da produción desta lonxa porque supón máis de 80% de todo o que pasa por esta lonxa. Ademais da meixa, nos seus distintos tipos, o berberecho, sin ninguna dúbida, é un exemplo claramente de molusco que ten valor e que ten valor no mercado a través de que? O decía o alcalde de Noia, a través da aposta da calidade. No ano 2016, as principales lonxas con vendas en berberechos foron esta, de Noia, no Testal, en Outes, o Freixo, Carril, Camariñas e Rianxo. Para felicitar a un sector que aposta pola calidade e pola diferencia. E por iso, os que apostan pola calidade teñen que ter unha marca de calidade específica. A marca de calidade Berberecho de Noia, pesca artesanal Rías Galegas, é no que estamos traballando para que os berberechos que salen de aquí teñan ese marchamo de calidade e que cando cheguen os mellores restaurantes das principais capitais de España ou do resto de Europa saiban que si é de Noia é un berberecho de primeira calidade. Durante a súa visita a Noia, Feijóo anunciou o proxecto de ampliación da lonxa de Testal, o que foi moi ben acollido dende a confraría e tamén dende o Concello. Tamén se comprometeu a seguir traballando na depuración das augas da ría, tal e como demandou o patrón maior da confraría. Queremos agradecer ao presidente a súa visita, o cal, somos moi agradecidos e, venos a dar unha nova que por o ano vai a arreglar a lonxa de Testal
porque, bueno, tamén ten falta, a verdade sea dita, e, bueno, van a facer unha inversión a Consellería do Mar bastante amplia, non? Quería aproveitar tamén, xa que está o presidente, que, bueno, este ano é unha campaña récord, non? Vamos facer 16 millóns de euros, non? Entre todos os mariscadores, de 5 concellos, e, bueno, a xestión está aí da directiva nosa, non? Da cofradía, e máis, como dixen, do apoio da Consellería do Mar, pero queremos que a calidad das aguas melloren un pouquiño máis, bueno, que se comprometa o señor presidente a que nos faga unha depuradora alá en Xeilán, que xa falamos co alcalde, está comprometido. Hai un investimento previsto de cara á vindeira anualidade para unha reforma na cuberta, unha mellora nas condicións de estanqueidade da lonxa e tamén unha reforma interior que facilite o seu traballo e que posibilite tamén a instalación dunha grada para, no futuro, polo menos aqueles visitantes que queiran apreciar o valor turístico que ten o proceso de clasificación e o marisqueo. Son varios xa os cociñeiros de renombre que ao longo dos últimos anos tiveron a oportunidade de participar nas xornadas de exaltación do berberecho que se organizaron en colaboración tamén co Concello e ca Cofradía, e puderon transmitir á opinión pública e ao público en xeral a importancia que ten este produto, como é o seu proceso de clasificación e convertilo tamén nun reclamo turístico, aparte de incrementar a súa calidade gastronómica a través desa labor de promoción e tamén a través do traballo que se está facendo dende a propia Consellería e dende a Cofradía no senso de conseguir esa marca de calidade específica para o berberecho de Noia. O presidente da Xunta concluiu subliñando que o 2017 foi un dos mellores anos para os produtos do sector primario, tanto en produción vitivinícola, láctea, cárnica ou no referido á pesca. Ao fío disto precisou que no sector cárnico o número de toneladas subiu un 6% con respecto ao 2016. A facturación no sector lácteo incrementouse entre un 9 e un 10% e no sector vitivinícola a produción subiu un 3%.